Boas. No primeiro vídeo desta serie expliquei que relación teñen as listas de nomes de aves cos vernáculos, que en xeral é menos do que as persoas pensan. Para alén de cuatro ducias de nomes xenéricos que pertencen ao noso acervo popular ou histórico e foran transmitidos de xerazón para xerazón, as outras aves, centenas de aves, ou non teñen nome ou teñen tantos e tan fragmentados, en xeral máis descritivos do que designativos, que escoller un para o estandardizar é tan artificioso como inventalo. Digo isto porque a maioría de vós seguramente pensará que o reintegracionismo, ao usar a lista portuguesa como referente, vai tender a sacrificar as formas galegas. Non, é o contrario. O reintegracionismo simplemente entende que a mellor maneira de protexer as denominacións das nosas aves non é compor un puzzle dialectal para dar nome a especies que nunca o tiveron entre o pobo, senón protexer as que realmente sempre conviveran connosco, integrándoas nunha lista que os proxecte no mundo e poda ser explicada aquí como patrimonio común de 270 millóns de persoas. Mas non é só iso. Ignorando o portugués, normalmente en prol de posturas extremamente dialectalistas, non só renunciamos á proxección internacional, senón que en moitos casos tamén nos afastamos da lingua máis tradicional, como mostrarei hoxe en Galego de todo o mundo. Un exemplo disto témolo nos representantes de circus que temos na Galiza. Nengún moi frecuente. Para estas aves, a nosa ornitoloxía cada vez ten defendido máis o uso do vernáculo galego-portugués tartaraña, semellante ao aumentativo tartarañón, máis usado en Portugal, por estar moito extendido e tamén diccionarizado desde que o recolleu Sarmiento no século XVIII. Pois ben, na última lista de aves, o representante máis oriental do xénero, o Circus cyaneus, reaparece como gatafornela, termo descoñecido en practicamente toda Galiza e rexistrado por un único ornitólogo no Courel e Cervantes. É disto que falamos cuando nos referimos a certo dialectalismo doutrinario que neste caso nos leva a renunciar a unha forma maioritaria, converxente co portugués e que aínda por cima contaba co valor pedagóxico de atribuír a mesma designación xenérica para todas as especies de Circus. Son moitas as persoas, para alén do reintegracionismo, que defenden a axuda do portugués para reforzar o galego. Mas na práctica, moitas costuman limitar esa axuda ao ámbito das criazóns neolóxicas. Porén, na verdade, é aí onde menos precisamos do contributo lusista. No caso da avifauna, a coordenación co portugués debía ser activada para protexer o noso léxico patrimonial, para dar un ámbito comunicativo ás denominacións de aves supradialectais que realmente pasaran de xerazón para xerazón. As restantes, o conxunto da lista, muitísimo menos usadas, son, en termos lingüísticos, simplemente o encuadramento necesario para aquelas gañaren valor. Reparade, exceptuando uns poucos nomes que tamén son portugueses mas non foran escollidos para as listas padrón de aves portuguesas, o labanco, o parrulo como sinónimo de pato, o paspallás, o mascato, o buxato, miñato ou miñoto, o moucho, o verderolo, o xirín ou a lavandeira, practicamente todos os nomes de aves supradialectais, quer dicer, de uso xeral na Galiza, teñen continuidade no portugués e tamén foran levados ás diferentes listas padróns propostas para esta lingua. O corvo mariño, a cegoña, o gavián, a curuxa, o ganso, a anduriña, a pega, o pombo, a laverca, a cotovía, o mazarico, a gaivota, a águia, o falcón, o tordo, o estorniño, o pardal ou a gralla. A estes poderíamos acrescentar outros non tan coñecidos, mas con unha denominación moito socializada nunha rexión, Nun determinado ámbito profesional ou na nosa literatura. Pardela, paíño, movella, pilro, bufo, rapina ou tartaraña, peto, avetouro, rouxinol, grou ou grúa, etc. Aínda, temos un grupo de aves que posúen dúas denominacións moi extendidas. Unha costuma ser a máis frecuente no sul, que é a que vai ter continuidade no portugués e figurar nas listas deste idioma, e outra no norte. Rola rula, gallo pega rebordá, poupa bubela, melro merlo, pisco papo ruivo, pintasilgo xílgaro, carriza carrizo, lagarteiro peneireiro, etc. Pois ben, nunha aproximación superficial ao nome das aves, alguén podería pensar que é o portugués o que quebra o uso xenuíno galego destes paxaros. Lonxe diso. Para que o entendades, porei o exemplo de dous dos nomes supradialectais de aves máis coñecidos polo conxunto dos galegos, o pombo e a curuxa. O primeiro, o pombo, é desaproveitado para o grupo de aves que popularmente son coñecidos con esta denominación xenérica, sustituída por outra adaptada do castellano paloma, pomba para columba livia e columba oenas, a fin de non afastarse demasiado das formas do español padrón. Mas pomba é, tal como no portugués, unha variante minoritaria de pombo, e actualmente, para as novas xerazóns de galegos, a adaptación da forma castellana paloma, usada unicamente para a especie doméstica. Mas todas as especies bravas do xénero columba, e tamén as domésticas nos falantes menos castellanizados, tiñan o nome xenérico pombo, como resolve a nomenclatura portuguesa. A segunda, a curuxa, dóime na alma como falante da aldea, porque de entre todas as aves que podemos considerar comúns, se existe unha realmente recoñecida en todas as casas, esa é, a través do seu inconfundíbel son, a curuxa. A que alimentou decenas de lendas ao longo dos séculos e que aínda hoxe fai saír da casa moitas familias para ouvir o seu inquietante curú, o que lle dá o nome e que o pobo, o galego e o portugués, apelidaban como do souto ou do mato se era preciso distinguila da outra curuxa, a branca que escarra nas torres sen emitir ningún currú. Mas esta distinción non é a que fai o castellano, que chama lechuza á branca e cárabo á que emite o característico curú. Así que alguén debeu pensar que tamén entre nós era mellor pasar a distinguir ben ambas as especies, e decretou para a última o nome de abelaiona, disque encontrado en Pedrafita do Cebreiro. Se vos digo a verdade, eu creo que a curuxa non laia, como si o fai o moucho. Mas o termo encontrado parecía tan enxebre que había que reservarlle unha ave. Así que a nosa curuxa acabou por ficar con un nome diferente ao usado polo conxunto dos galegos e galegas desde a noite dos tempos. Na fala e na escrita, na alta literatura e nas supersticións lendarias. E tamén ficou, claro, diferente do utilizado no noso vello sistema lingüístico. De maneira que tampouco nesta ocasión vamos perder a oportunidade de dar máis un pasiño na construción de un galego que non comunica nen ao leste do Padornelo, nen a sul do Miño, nen entre nós.